porque ahora a Sexta o fai. Anos despois, a Sexta fai o programa que facía a Galega con aqueles cascos espantosos. E, bueno, e aprendes a... Acaba de ter o meu padriño. Pois como aprendes? Un pouco tamén a forza de equivocarte, non? Sí, Cristina, vou contar esa anécdota que dixe, non sei se contala ou non, e digo, bueno, estamos en familia, que carallo. Claro que sí, así me gusta. A ver, o programa dos domingos, normalmente, eu cando salía, había 3 pupitres, nos chamámoslle guacu-guacu, porque éramos 3, cada un cun partido. Entón, de vez en cando, Alfonso Hermida, que era o presentador do programa, iba a nós para preguntarnos como iba o partido. Entón, ti estabas vendo o partido nunha pantallita, pillas detrás de ti unha pantalla na que se vía o partido, que non era moi legal, vías o partido detrás, hasta que alguén denunciou e deixou de verse. Entón, cada vez que había un gol, ou unha xogada polémica, ou algo así, iban a ti para que a xente vira o que estaba pasando, e ti contabas. Esta é a situación. Hai pouco, un camarero dun restaurante que vou bastante en Santiago, unha vez que colleu confianza comigo, díxeme, a primeira vez que te vin aparecer pola porta, dixen, coño, Araceli Gonda. E digo, ostras, pues, que guai. E di, sí, é porque os meus colegas e máis eu temos unha frase que cando se nos cruza todo, dicimos, novedades, Araceli. E eu empezo a dicir, ui, isto non me gusta nada. E contou un caso. Nun partido, xogaba Real Sociedad, en Anoeta. Alfonso Hermida foi a min, era o de, bueno, vamos hasta Anoeta porque hai novedades, Araceli. E eu, sí, Alfonso, acaba de marcar Kovacevic, e eu, bla, bla, claro. Estaba empezando, cando te enfocaba a cámara, cando tiñas que falar a cámara, eu miraba a cámara e nada máis, e casi nin pestanexabas, falabas a cámara, punto. Claro, dicindo, sí, marcou Kovacevic, gol da Real Sociedad. E ele dicía, por atrás víase a Kovacevic protestando porque lle acababan de anular o gol. E digo, bien. 2 minutos máis tarde, Alfonso Hermida volve. Bueno, volvemos a Noeta porque hai novedades, Araceli. E eu digo, sí, bueno, anularon o gol a Kovacevic. E dime, por atrás víase a Kovacevic festexando porque acababa de marcar outra vez. Ai, dixo repente. Claro. En ali quedou novedades a la peli. Eu acordábame do primeiro, eu acordábame de estar anunciando un gol que estaba anulado. Non me acordaba da segunda parte. O sea, devino borrar da miña mente dunha forma tal que non me acordaba. Aprendes, a partir daquele día que facías, cada vez que tiña que falar a cámara, falabas a cámara, pero de reollo ibas seguindo o partido por se acaso Kovacevic ou Caminero, que tamén era moito de marcar un gol a traición, pois si facía unha xogada desas. O sea, que vas aprendendo tamén un pouquiño dos erros. Foron uns anos moi divertidos, eu pasei no moi ben, e si me invitaron a festas de Padre Casares, non a todas, tamén teño que decir, pero si me invitaron a festas de Padre Casares. O que decía de que é unha serie que reflite moito a realidade. A ver, obviamente, miña nai, que traballou moitos anos na casa dun cura, era de, mamá, que contamos? Non, de anécdota. Que contaba. Non, algunha anécdota que contou ela saliu na serie, con anécdota que contaba don Manuel, o que era o cura de Valladares, tamén saliu. Anécdotas que me contou don Benito, que é o cura de Portadáns, tamén saliron, o sea... E unha... E ti sempre tiras do que sabes, non? Nun capítulo recordo que era salió unha canción de San Roque. Claro, San Roque, Borjadáns. Obviamente, se teño que poñer unha canción de San Roque, cal vou poñer, que cantan en Borjadáns. E entón había un momento no que varios actores lle cantaban ao alcalde a canción de San Roque. Ti cando escribes as cancións, ti faz un capítulo e se queres que alguén cante unha canción determinada, pos a canción e incluso escribes a letra, non?
Pero logo ese capítulo chega e vai aos distintos departamentos e cada departamento desglosa que é o que necesita para facer ese capítulo. Entón, vestuario colle e ve como vai vestido cada un que necesita, cantos cambios de vestuario necesitan, peluquería ve se algún necesita un peinado especial, e produción ve que o que hai que ter en rodaxe para que todo vaya ben. Entón, as cancións, hai unha persona encargada de identificar as cancións, buscalas, enviarlas aos actores para que as aprendan e cando cheguen a rodaxe saiban cal é a canción. Non todos teñen por que ir a misa todos os domingos. De feito, non van. Non todos van. Que pasou aquí? Que alguén se lle pasara o pequeno detalle de buscar esa canción e pasarlle aos actores. Entón, un día acababa de baixar da tele e chamanme e dime: Araceli, é un axudante de... non sei se era de producción ou de dirección de Padre Casale, que estamos en rodaxe e tuvemos un pequeno problema con esta canción, non lles pasaron aos actores, non a saben. Entón, eu pensando, estarame preguntando que lle mande outra, que sepan. Entón, se non la puderas cantar por teléfono... Era no medio da calle, pues, madre de Dios. Digo, deixame chejar ao piso, polo menos. E eu canto, xa muller. Claro, estaban en rodaxe. Tiñan que ser. Tiñan que... E ademais eran exteriores. Xa non é que estiveran en plató que pon deixalo por outro día. Non, foran a propósito ao pueblo, estaban no pueblo, e tiñan que rodar. Total, chamamos 5 minutos. E dime, mira, espérate, ahora non la cantas, espera que te poño en altavoz. E eu, vai. Entón oía por atrás, cané, Araceli, vai cantar, escalamos. Entón, cando queiras, eu, a cantar, líbranos de tu estimadas, Roque Santo Peregrino. Menos mal que estaba no piso, de verdade, pero eu recordo de estar así, co teléfono e así, cantando. Canto unha vez, podela repetir? Canto outra vez os actores. Logo, agora van a cantar eles, a ver si... Claro. Pues sí, outros non. Bueno, se pudera repetir... Repítete outra vez. O sea, tuve que cantar 3 veces. Ao final, bueno, más ou menos quedou a cousa. E vexo o capítulo, moi guai, moi bonito. A canción de Roque Santo Peregrino, a canción de San Roque, do meu pueblo, sí, señor. Bueno, pois coincido cunha veciña pouco e dime, mira, Ara, que outro día cantaron a San Roque e ti tuve xa pouco ver con ese capítulo. Digo, sí, que veo, toda orgullosa. Xa me quería parecer, porque hai un cura que di que esa canción cantámola mal nós, solo cantamos mal aquí. E digo, bueno, pois agora toda Galicia sabe como se canta mal co San Roque Mojalén. Unha preguntiña máis. Pasamos un pouco a falar da única peli, diga, de cine na que estou moi pouquiño, 18 comidas. Ademais é unha película un pouco rara vista desde o punto de vista do guión. De guionistas estamos Jorge Coira, que é o director tamén, Diego Meixeiras e eu. Diego Meixeiras e eu entramos cando xa Jorge tiña un proxecto moi pensado. É unha peli moi personal dele, entón chamónos a nós para comentar con nosas historias e, bueno, unha aportación si fixemos, pero é unha peli basicamente de Jorge. Por que é distinta con respecto desde o punto de vista do guión? Porque os diálogos non están escritos. O que hai é un punto de partida, non sei se vistes algún 18 comidas, están decididas as situacións de partida. Pero algunhas non sabes como van terminar. E ti non lle dicías aos actores como iba a terminar. Os actores sabían cal era o seu personaje e cal era o seu obxectivo. Que buscaban, que querían. E non podía traicionar ese obxectivo. O sea, se o que quería era ser feliz, e para ser feliz era vivir solo, como é un dos casos, non podía marchar a vivir ca novia, porque o seu obxectivo de ser feliz era vivir solo. Entón, claro que se o obxectivo da tipa para ser feliz era ir vivir con él, aí tes o conflicto. O que había varias situacións de partida, pero non estaban os diálogos escritos. Todos os diálogos da peli son improvisados polos actores, con cousas... Que me estou acordando do primeiro alborzo entre, non me acordo como se chaman os personaxes, pero Federico e... Tuto e Fran. Estou me acordando dese alborzo. O sea, que eso empezaron
hasta que acabaron. Bueno, empezaron a noite antes, de feito. Unha ou dúas. No, a noite antes. Para os que non viron a peli, hai un almorzo de borrachos que están de reenganche. O almorzo é cubatas con gambas. Claro, de reenganche. A ver, eles intentaron ir de reenganche de verdad. E de feito, no making of, están gravados na porta do Atlántico, con pan de Santiago, en plan, Jorge, o director, Jorge, isto vai por ti! Dicindo, madre de Dios, a las 8 da mañá tiñen que estar rodando. Isto nunha rodaxe normal non pasa. Bueno, se pasa non se sabe. Non o faz público. Pero aquí, claro, tiñen que facer de borrachos que están de reenganche. Rajáronse como as 5 da mañá porque lles deu un baixón, entón foron a dormir 2 horas. Pero eu recordo, esa foi a primeira secuencia que se rodou da peli. Eu recordo ir, antes de subir a traballar, a tele, de pasar por rodaxe, en plan de suerte chicos que empezamos hoxe. Claro, e chegan estes dous, apestando alcohol dunha forma. Claro, que dis, Dios, veñen de reenganche de verdad. E claro, están moi auténticos. Pero, no, pero a ver, xa en condicións normales, completamente sobrios, os dous, é un descojone con eles, estar con eles, porque ademais é que non paran, é unha rapidez, é unha ocurrencia de plum, plum, un e outro, parade, por Dios, non quero rirme máis, caralho.